O incremento de casos de nenos con necesidades especiais animou a AMPA Torre de Goiáns do Santa Baia de Boiro a organizar un ciclo de charlas sobre distintos trastornos que afectan á poboación infantil. Tras unha primeira xornada dedicada ao trastorno do espectro autista, agora van desenvolver unha charla sobre TDAH. En outubro do ano pasado iniciamos o ciclo de charlas co tema do autismo, agora tocamos outro tema que nos parece moi interesante, que é o do TDAH, e estamos intentando informar a xente o máis posible de que é moi importante dar a coñecer a todas as necesidades especiais da nosa contorna, da xente que nos rodea, que poden ser familias, poden ser amigos, poden ser coñecidos. Importante coñecer a súa condición, como podemos interactuar con eles, como lle podemos facilitar a vida un pouco máis. Entón, por iso invitamos a toda a xente, teñan familiares ou teñan coñecidos con TDAH ou non os teñan, da igual, a que veñan, disfruten da charla, se informen, coñezan un pouco máis a riqueza e variedades da forma de ser de moita xente que nos rodea. Estará impartida polas psicólogas Claudia Balado e Sara Martín, que tentarán derrubar mitos ao redor dos nenos e mozos que padecen trastorno do déficit de atención a través do coñecemento. A charla van a impartir dúas psicólogas da Asociación Indaga que tratan o tema do TDAH, levan todo o tema de xestión de axudar a estas familias, a estas persoas, pois a vivir ca súa condición e intentar facerlles a vida un poquinho máis fácil, xa que o mundo non se pode adaptar a eles, pois eles a poder, de alguna maneira, poder adaptarse e vivir da mellor maneira posible. Os interesados en asistir non teñen máis que achegarse ata a Casa da Cultura da Cachada o vindeiro venres 27 ás 8 da tarde.